En Eurol eu invitaría a coñecer as casas indianas. Son unha maravilla de xente que foi a Cuba e despois ao retornar quixo demostrar un pouco o seu poderío económico pois facendo esas impresionantes casas. Ao final, interculturalidade, non? Esa mezcla da cultura dali posta aquí. Os cementerios indianos de Eurol, empezando por Xerdiz e Miñotos, que a nivel escultórico en pedra é moi interesante. Realmente hai verdadeiras obras de arte ali esculpidas en pedra. E iría tamén, obviamente, a facer unha visita á Fervenza, que noutra época se chamou de Ximarás e que agora se chama da Xestosa. Que comáis nalgunha das nosas tabernas. Boa carne de interior, que hai moita xente que se dedica á cría de ternera gallega, a cárcel estacional para tomar uns chuletós, uns entrecós. E que disfrutase das paisaxes que temos. É difícil decir cal é a paisaxe máis bonita, porque todas son moi fermosas. Poder estar no campo, unha vida de interior, de montaña, de río, pero estar ao ladiño da costa tamén. O que queira viva en Orol e que ir á playa, pois está a 15 minutos. Creo moito tamén no patrimonio inmaterial que é a xente. Para mí, falar coa xente maior é unha riqueza, poder ver como é eso, a vida nunha aldea. O mellor do Ourol é a xente. É a xente. O mellor do Ourol é a xente. A xente.